A carpa instalada para a ocasión a carón da lonxa quedouse pequena un ano máis. Centos de persoas chegados dende diferentes puntos de toda Galicia e incluso de fora dela achegáronse á localidade crucense para disfrutar da festa de exaltación do mexillón. Dende primeiras horas da mañá, un grupo de voluntarios dirixidos polo chef Xavi Fernández de Chicolino Eventos encargouse de preparar o menú degustación, no que se incluían 4 especialidades diferentes: mexillón ao vapor, en empanada, en vinagreta de cítricos e nube de trufa e por primeira vez un postre, un culán de mexillón e golfo da ría. Nada, un ano máis, cada ano unha innovación. Este ano é o culán, fai 3 días que empezou a nova directiva, a hamburguesa, o cítrico ca espuma trufada. E aquí estamos, un ano máis, con 1.800 personas a repartir mexillón, que é do que se trata de Cabo de Cruz, un produto excelente. O menú resultou todo un éxito. En poucas horas acabáronse as existencias. Dende a organización indicaron que se despacharan máis de 8.000 racións. Sobre todo, bueno, as agrupacións de mexilleiros que apostan polo evento, a administración, por parte da Xunta, o Concello de Boiro e Deputación da Coruña, e tamén moi importante a xente que está aquí traballando, que é xente que ven de forma altruista, porque son amigos, familiares, xente que traballa no sector, e está aquí, sin eles non se podería facer nunca este evento. Sí, estaban moi bons, a verdad. Nós vimos todos os anos e sempre repetimos, están boísimos. É unha experiencia que invito a repetir. Desde Palencia con P. Desde Palencia con P. Sí, mejillones al vapor, un poco de empanada, un postre que debe también estar hecho a base de mejillón, nos han dicho. Yo probé todo, estaba todo espectacular, o sea, espectacular. Dime a verdad, probaches o culán de mexillón? Sí, é o máis rico. Sí? Sí. O sea, triunfou este ano o culán? Sí, sin duda. Collemos todo o parque e isto é estupendo. Sabroso e de todo, estuvo todo moi ben. E non é caro, non é caro. O acto contou ademais con numerosas autoridades, entre elas a deputada provincial Rosana García e o alcalde José Ramón Romero, quen destacou a importancia desta cita para seguir recoñecendo un produto cunha gran importancia no tecido económico da localidade. A verdade é que cada ano vai a máis, van xa 18 anos, salvo ese parón que hubo esos anos, e a verdade é que cada ano nos sorprende, non? Xa van 3 alá, este ano o terceiro ano que de forma consecutiva, e a verdade que atigado de moita xente de fora, e bueno, e dándolle ese valor añadido a este produto, non? Un produto o mellor que temos na nosa ría, e é un produto donde, bueno, o mexillón pois é o rei, non? Pero a degustación de onte domingo foi o broche de ouro a toda unha completa programación, que incluiu tamén charlas, show cookings e actuacións musicais, así como a ruta de tapas, a base de mexillón, e que se celebrou ao longo de toda a semana pasada nos locais hostaleiros de Boiro, grazas á colaboración do Concello, que aportou os mexillóns para a elaboración das tapas, que de xeito gratuito se ofreceron aos clientes.